Bueno, hola a todas e a todos. Hai ben pouco tempo fun a Aragón a presentar por segunda vez xa un traballo que fixen sobre as gaitas de boto. As gaitas de boto, como sabedes, é unha tipoloxía moi particular que non se parece nada ás gaitas do noroeste, as asturianas, galegas, bercianas, zamoranas e portuguesas, que tampouco se parece ás gaitas orientais, ás catalanas e mallorquinas, aos sax e ás xeremís. É unha tipoloxía moi particular que, bueno, da que fixemos aquí unha réplica. Vedes que leva o punteiro e unha clarín, como lle chaman en Aragón, e unha bordoneta salindo dun cepo, do mesmo cepo. Esta é a súa particularidade. Parécense, as gaitas do centro de Francia parécense a esta tipoloxía de gaita, leva un bordón en dúas pezas. Bueno, é unha gaita moi curiosa. Este traballo, que durou nada menos que 4 anos de investigación e de traballar sobre estes instrumentos, fixémolo gracias a Luis Miguel Morillas e a Lourdes García, porque, bueno, plantáronse aquí no meu obradoiro e incitáronme a investigar estas gaitas e a facer réplicas delas para intentar buscar ou achegarnos a cal era o son orixinal destas gaitas. Despois, Luismi e Lourdes puxéronos en contacto con máis xente de Aragón que fixeron un gran traballo sobre as gaitas, como Mario Grosso, Pedro Mir, Martín Blecua, e xa máis recentemente, pois, Álvaro da Torre e Luis Alesa, pois, tamén nos axudaron a localizar instrumentos antigos e a medilos. O problema destas gaitas é que é unha tipoloxía moi particular. É unha tipoloxía moi particular porque, se vedes aquí, este é un punteiro, este é aragonés e este é galego. Como podedes ver, son moi distintos, inda que estes dous punteiros se parecen, vedes en longitude, máis ou menos. Os forados dos aragoneses son prácticamente idénticos de arriba a baixo, mentras que nas gaitas do noroeste sempre hai unha progresión nos forados, no diámetro dos forados, da cima ao fondo. Por canto, cando se intentaban poñer palletas nestos punteiros aragoneses, pois sempre salían os graus de arriba moi altos, porque, bueno, de algún xeito, pois tamén se imitaban as palletas pois máis coñecidas ou palletas que apareceran con estas gaitas. Nós o que fixemos, o traballo que fixemos, xa vos digo que por insistencia de Luis Miguel Morillas, sobre todo, pois foi facer primeiro, medir as gaitas de Bestué e de Robres, que son dous exemplares moi antigos, datámolo polo medio do carbono 14 e tamén por medio do noso sistema de datación por desgastes, que só podemos aplicar ao punteiro de Robres, e ambas gaitas son do século XVII. Son gaitas que teñen moitos anos, que foron moi usadas, son gaitas, polo tanto, que deberon ser boas, como ben entendedes, e durante 3 séculos, 4 séculos, foron tocadas por gaiteiros sucesivamente, e que foron boas gaitas, e polo tanto, tiñan escalas afinadas, e polo tanto, pois, había que traballar nelas para buscar cal era aquel son orixinal. Entonces, unha vez feitas as réplicas destas dúas gaitas, da gaita de Bestué, que é esta que teño da man, e da gaita de Robres, que non fixen a réplica, pero si repliquei o punteiro, aquí os tedes os dous, o de Bestué e o de Robres. Unha vez feita a réplica dos punteiros e a réplica da gaita de Bestué, o que nos puxemos foi a traballar sobre as palletas, sobre as pitas, como lle chaman eles. En Aragón aparecen moitos tipos diferentes de pitas. Aparecen pitas que son como as antigas cadradas da zona occidental galega, como as da gaita de Villanueva, por exemplo, grandes, son cadradas, ca parte dura da cana, teñen un tudel metálico e o enxugo metálico. Tamén aparecen palletas como esta, que teño aquí no punteiro de Robres, que son moi parecidas a esa que vos acabo de describir, cadradas, pero non leva xugo metálico e o tudel está feito coa propia cana, vale? E despois aparecen palletas triangulares como esta, con tudeles moi longos,
que se parecen ás palletas coimbrás ou ás palletas transmontanas, pero que os tudeis algo máis longos. Bueno, como vedes, son todas palletas moi diferentes e aparecen tamén, ademais, que a gaita de Bestué apareceron unhas palletas cadradas sin a parte dura da cana con tudeis metálicos. Entón, o primeiro que fixemos foi probar a ver que palletas funcionaban na gaita de Bestué e de Robres dentro desas tipoloxías. A de Robres deu-nos bastante traballo. Probamos palletas, pois vimos que as palletas triangulares con tudeis longos non funcionaban, e vimos tamén que as palletas con tudeis metálicos, como esta, palletas con tudeis metálicos cadradas e con xugos metálicos, pois inda que equilibraban os grados na reproducción, rinchaban nalgúns grados. O sea que, finalmente, o único tipo de palleta que funcionaba no punteiro de Robres era este tipo de palleta que se usa nos sacs de Llemex e na Xeremís, nos que o tudel está feito de cana, e con isto, pois, conseguimos unha palleta que funcionaba. Na gaita de Bestué o asunto foi completamente diferente. De feito, os punteiros por dentro son moi distintos. Na gaita de Bestué probamos as palletas orixinais que había coa gaita, pero non funcionaban ben. Finalmente, as únicas palletas que conseguiron equilibrar o punteiro e facelo sonar ben foron estas palletas triangulares de tudel longo, como as que fabricaba Simeón Serrate. Bueno, entón o que viña aquí era, aparte de explicarvos estas cousas que teñen que ver co traballo de investigación e co chollo que dá a facer pois unha réplica dunha gaita e buscar un son orixinal, porque se unha palleta equilibra os grados dun punteiro, case con total seguridade é a palleta coas que se empregaban esos punteiros, porque un nada que se varíen as dimensións dunha palleta, enseguida varían os graus. Outro asunto que estaba pendente aquí en Aragón, sobre o que hai moita discusión, é se a bordoneta funcionaba con palleta ou con pallón. Iso é un tema que nós non podemos dilucidar por agora, porque non temos demasiadas gaitas estudadas. Curiosamente, moitas das bordonetas que se achan en Aragón funcionan con palleta e con pallón. Iso é moi curioso, porque son estruturas que por dentro son cilíndricas. Ben, o que teño aquí é a réplica da gaita de Bestué. Voulle poñer o punteiro de Robres para que escoitedes como sona. Neste caso, bordoneta e bordón, por suposto, bordón grande, pois levan pallón, e ides escoitar como sona esta gaita, como sonaría o punteiro de Robres. Como vedes, o punteiro de Robres ten un son moi redondo, un son sin aristas, un son
que na miña teoría de que as gaitas de sons graves, de sons nasais, de sons redondos pertencen a zonas planas, cadra moi ben, porque Robres é unha zona plana de Aragón, mentres que Bestué é unha zona moi montañosa. Polo tanto, dentro desta teoría que eu manteño, de que as gaitas sonan dependendo da zona onde viven, pois de novo as gaitas aragonesas cumplen perfectamente estos presupostos. Así, vamos a poñerlle o punteiro da gaita de Bestué a esta gaita. É un punteiro que tamén, como vos digo, por dentro é moi diferente. O de Robres está en si bemol, o que cadra tamén co que as gaitas máis graves aparecen sempre en zonas chás, mentras que o punteiro de Bestué está en do, prácticamente en do. O de Robres está en si bemol clavado, e o de Bestué está un pelín máis alto de do. Agora, o que ides ver é como sona este punteiro coa bordoneta con pallón, porque esta é a réplica da gaita de Bestué tal cual. Entonces vamos a ver. Perdón, que teño que cambiar o pallón. O pallón, teño que poñer este outro pallón. Eso é. Porque o da bordoneta vale, pero do roncón non. Xa vedes que hai a mesma diferencia entre unha gaita de Robres e a gaita de Bestué que a que pode haber entre unha gaita mirandesa e unha gaita asturiana. É dicir, é esa mesma diferencia. Vamos a facer agora, vamos a poñer unha pita como a do Clarín de Bestué na bordoneta para que escoitedes tamén como sona esta gaita, porque Álvaro da Torre díxonos que el tiña referencias orais directas de que na bordoneta, na zona montañosa, se empregaba con pitas, non con lingüetas simples, con pallóns. E iso tamén cadra de novo coa teoría de que nas montañas os sons adoitan a ser máis agudos, máis fortes, máis estridentes, se queredes, que nas zonas baixas. E iso ten tamén unha explicación nesta teoría que manteñen moitos máis científicos, que se chama a afinidade sónica, na que os sons que escoitamos nos influyen e nos fan que nos gusten máis. Bueno, veredes, aquí vamos a afinar a bordoneta.
o son da bordoneta, como é cilíndrico coa palleta, emite un son moi diferente dos ronquillos galegos, moito máis suave, pois só emite unha serie de armónicos. Veredes, vou parar o roncón para que o apreciedes a suavidade destas bordonetas, así con pitas. Bueno, pois este é o traballo, as conclusións ás que chegamos despois de 4 anos de traballo e, bueno, de novo agradecerlle a colaboración a toda esta maravillosa xente que nos buscou instrumentos, que nos deu casa, etcétera, etcétera. Nada máis, así acabamos, gracias.